dar comezo á palestra de hoxe. En primeiro lugar, queremos agradecer a todas as que asistides hoxe aquí, máis unha palestra de Mar de Lumes. Especialmente queremos agradecer ao compañeiro Breixo por estar hoxe aquí en Vigo e falar, e tamén en especial a librería Cartabón por cedernos este espazo tan genial para ter hoxe a nosa palestra. En primeiro lugar, quería falaros un pouco sobre o que somos Mar de Lumes. Mar de Lumes é unha organización galega que traballa no ámbito da solidariedade internacional baixo tres eixos fundamentais. O primeiro, o combate ao imperialismo e todos os seus tipos de inxerencias, quer en forma de guerra, quer en calquer outro tipo de formato. En segundo lugar, o apoio aos procesos de emancipación dos povos e os povos en conflictos con estados inxerentes. En terceiro lugar, a internacionalización do conflito nacional galego fora das nosas fronteiras. Pasando a falar xa da palestra de hoxe, hoxe analizaremos o auxe do fascismo na Europa nestes momentos dunha crise económica capitalista que sacuda a millóns de persoas e que posibilidades ten este auxe de implantarse no noso país. Agora falaremos un pouco sobre Breixo. Breixo Lousada é un militante de Mar de Lumes e membro do noso Comité Nacional que conta con gran coñecemento neste ámbito e ten unha longa experiencia como palestrante en numerosas ocasións. Hai pouco estive en Pontevedra falando sobre este tema e hoxe veredes como ten gran coñecemento. Nada máis e máis, deixo-vos con el. Non sen antes lembrar que ao final abriremos unha quenda de intervencións onde todas as que tiñades algún tipo de preguntas ou algún tipo de opinión que querades dar podedes facelo, e tamén ao final pasaremos unha folla de contactos para que todas as que querades recibir información sobre Mar de Lumes ou querades traballar connosco aquí na zona de Vigo onde for, poderades facelo. E sen máis, deixo-vos con Breixo. Ben, obrigado antes de nada aos compañeiros de Vigo por convidarme, por darme tamén unha excusa para volver a Vigo, que é unha cidade na que viví 7 anos e que tamén teño moito cariño, tamén poder recontarme con caras amigas. Nada, rebaixar as expectativas, que nin teño tanto coñecemento nin tanta experiencia, así que tampouco quero decepcionar, pero este é un acto así que en principio se escapa un pouco do que facemos habitualmente, que tamén nos veo un pouco dado, o que fixemos en Pontevedra foi proposta dun local ali, dun bar que tiña interese no tema, contactou con nós para que déramos unha visión, entón nós o que propuxemos foi facelo desde, como somos unha organización internacionalista, facelo desde unha visión un pouco global, limitando o marco europeo, porque senón sería xa inabarcable, intentando analizar de forma comparativa procesos que o auxe da extrema dereita, que son diferentes, pero teñen moitas cousas en común. E como estamos agora nun momento en que no Estado español, pois, digamos, ese fenómeno, na forma, digamos, explícita da extrema dereita ou do fascismo, pois tamén está comezando a asentarse de forma homóloga a outros países de Europa, pois queríamos analizar un pouco iso tamén para ver cales son os seus a configuración deses movimentos, a trayectoria, diferentes discursos e as motivacións, pero tamén a partir de aí, coñecenos, pois tamén saber un pouco como responder aos seus mensaxes, como combatelos e como organizarse. Entón, unha panorámica bastante superficial por forza, porque xa digo que é un fenómeno así moi complexo, pero que sirva así un pouco para entender, digamos, entender un pouco este fenómeno. Por facer así unha primeira definición así do que estamos falando, do que teñen en común todos estes movimentos que logo podemos ver así un pouco polo mío. Trouxen aquí algunhas imaxes así para ir ilustrando un pouco, non se faga tan pesada a charla, pero estamos falando de organizacións, políticas de diferente tipo, en algún caso con posición institucional, noutros ainda non, pero que teñen en común un dos rasgos casi unánime o nacionalismo de Estado, digamos, un chauvinismo absoluto en defensa, digamos, do orgullo nacional estatal na maior parte dos casos, que normalmente se basea tamén na negación, digamos, das diferenzas, unha idea normalmente imperial do que é o proxecto nacional dos estados, do seu pasado incluso colonial e demais. Outro fenómeno común é o combate á inmigración, o curioso que se dá tanto en países que realmente teñen un fenómeno migratorio importante como en países onde non teñen
onde isto non existe, o nivel de inmigrantes é moi pequeno, entón sabemos que os inimigos internos a veces, bueno, obviamente non son tais, pero poden ser reais do seu punto de vista, incluso a veces puramente inventados. A islamofobia é un fenómeno tamén común a todos estes movimentos, sen excepción. Iso a veces vai vinculado tamén ao sionismo e a defensa de Israel, o sistema do combate os árabes tamén o relacionan con iso, noutros casos non, logo veremos que iso tamén é unha das diferencias nestes movimentos. O machismo, como é evidente, tamén un rasgo así bastante común. Logo outro que é un dos que lles deu así máis, digamos, capacidade de medre nos últimos anos, que é a crítica á Unión Europea, e particularmente o euro en diferentes grados, pero tamén é algo así bastante xenérico, e vinculado a isto un discurso anti-élite, así en xenérico, sin concretar moito, porque todos os movimentos ao final están apoiados, que fan parte, digamos, das élites económicas ou políticas, entón iso obviamente é algo moi ficticio, moi, digamos, de postureo, pero que sí que son capaces de escenificar, digamos, unha postura de situarse como a marxe do sistema, antisistema, ou como se definen a veces políticamente incorrectos, ou, digamos, enfrentados, digamos, a eso que algún momento se chamou a casta política. Despois, vinculado ao que falábamos antes, a inmigración, o Islam, o discurso de inimigo, o odio interno, intentar canalizar o malestar social, dirixindo hacia sectores discriminados e cara a inimigos, o que decimos que poden ser reais ou imaginados. Poden ser as minorías étnicas, que en cada país, pois, o que cadre, nun caso poden ser a minoría rusa, que poden ser os rusos, en Eslovaquia, por exemplo, a persecución de a extrema dereita vai contra a minoría húngara, que é unha minoría húngara no país. En cada país, digamos, que incluso hai casos en que unha minoría étnica, digamos, que nun país perseguía por movimentos, noutro, digamos, que é maioría, pois exerce ese mesmo papel contra outras comunidades, bueno, minorías étnicas, a migración en xeral, ou nos casos, por exemplo, no caso de Polonia, por exemplo, os países do leste, sobre todo, o odio, o persecución, o combate, o comunismo, moitos casos tamén de apelación a Rusia tamén, construído así como unha caricatura de combater, dicemos o Islam, o feminismo, o movimento LGBT, en algúns casos tamén a comunidade xitanas, ou en algúns casos como de aquí, pero non só o independentismo, os inimigos, digamos, da unidade estatal e demais. Outro elemento común é un uso moi sofisticado, que a veces pode parecer burdo nas formas, pero por detrás ten moito estudo e moita pasta tamén detrás dos medios de comunicación, da capacidade de xerar noticias falsas, mentiras, o que agora se chama fake news, o manexo do que tamén se chama Big Data, isto de manexo masivo de datos para saber exactamente a quen dirixir, que mensaxes dirixir exactamente a que persoas e demais, manexo moi habitual en determinadas redes sociais, particularmente as que son máis pechadas, tipo WhatsApp ou Facebook, onde digamos que hai menos capacidade de contraste, como noutras ou mellor como Twitter ou demais, e que digamos que é un dos espazos onde foron capaces de amplificar máis as mensaxes, aparte de forma moi hábil. Por poñer un exemplo así recente, foi pouco soubo que Vox era con diferenza a formación política do Estado español que máis dinheiro invertiu en anuncios pagados en Facebook, sabedes que saben promocionados e demais, pero con moitísima diferencia en relación aos outros. En unha entrevista recente co responsable de comunicación de Vox decían que parte deses anuncios se dirixían non só a súa base, sino que lle sai, porque tipo nos anuncios podes dirixir a quen queres que lle sai, xente, por exemplo, interesada en feminismo, que lle sai monos, xente interesada en, non sei, en esquerda, tal. Entón que les direccionaban parte dos seus anuncios a público de esquerdas, porque sabían que se iba a provocar que tiveran comentarios negativos insultándose, que por funcionamento do algoritmo de Facebook as aplicacións con máis comentarios e máis debate, pois teñen máis visibilidade e tal, que se teñen todo calculado ata o milímetro. Por eso tamén nós temos tamén que saber a veces como xestionar a resposta a iso, porque a veces estamos alimentando o que tendemos combater, pero bueno, é un exemplo de moitos, de como cousas que parecen tremendamente burdas, como por exemplo o vídeo este do Santiago Sal en Cabalo,
tamén pero que para eles foi tremendamente efectivo, porque o primeiro día, ou antes na precampaña electoral andaluza, como a xente non os coñecía, o tipo saliu en todas partes, había tipo 2 millóns de reproduccións, todo mundo falando diso, e moitos mal, pero outros moitos dirían, mira, iso son que nos conocía e tal. Bueno, total a cooperación mal non lles sei. Vos é un exemplo moi concreto, pero que parece que é unha chorrada que se ocurriu a alguén e que era unha broma, pero ao final eles mesmos, o propio home este do que vos falo, responsable de comunicación de Vox, desvelaba que fora idea súa e que puxera música al Señor de los Anillos, se lanzara e veña. Bueno, e iso é algo bastante común e que tamén consegui coñecedes o personaxe este, por exemplo, Steve Bannon, que é un dos principais asesores de comunicación de Trump, que de feito vai estar dentro de pouco no Estado español, polo que anunciou, agora está en Italia, tamén reuniéndose con Salvini, bueno, aquí está con Marine Le Pen, é un tamén dos principais ideólogos xa daquela en Estados Unidos, que era autor dun portal tamén destes de noticias falsas, Breitbart News, que, bueno, titulares estrambóticos, así contra o feminismo, contra as minorías e demais, así, bueno, manipulando de tal forma, porque, bueno, xerando mensaxe, difundindos polo canais adecuados, de forma que os debates lles interesaba a eles amplificasen e demais, e que agora, pues, bueno, sabes, el mismo confesou que está sendo os principais asesores destes movimentos que están medrando agora tamén no Estado, tamén se reuniu con Vox xa fai un ano ou así. Despois entramos, se crees, un pouco máis no concreto disto, o papel dos medios e demais, e logo por comentar un pouco as diferenzas que hai, porque tamén as hai, está o tema do sionismo, por exemplo, digamos, en grandes rasgos hai os máis nazis, digamos así, de pura cepa, que obviamente o tema do xudaísmo e tal non queren saber nada, entón tamén as posicións en relación a Israel pois cambian, algúns casos, por exemplo, tedes o caso recente do candidato este de Vox de Albacete, que ao final fai pouco, Fernando Delgado, creo que era, que tivo que dimitir porque tiña declaracións negacionistas do holocausto, cousas así, eso xa para Vox, digamos, era cruzar un límite e tal, porque a dirixencia de Vox é claramente sionista, alineada con Israel e tal, obviamente hai algúns conflitos. O tema LGTB, en algúns casos, tampouco é unánime, pero incluso houve algún dirixente que, como a de Alemania antes, que é declaradamente gay ou lésbica, máis alá dos personaxes en cuestión, non todos, se ven a maioría, sí que son defensores do que chaman a familia tradicional e demais, pero non todos fan bandeira disso, en algúns casos pois sí que mostran certo así adhesión, digamos, a determinada, bueno, a parte, digamos, das demandas, pelo menos formais así de certa élite LGTB, tanto, por suposto, sempre de posicións moi pouco rupturistas e demais. Pero en algúns casos tamén hai movimentos que teñen un claramente neoliberal e clásico, que non é diferenciable da dereita habitual, e outros intentan, polo menos, ter un discurso máis de tipo obreirista ou incluso tamén de crítica ás grandes empresas e demais. Eso tamén pode diferenciarlos un pouco os movimentos de outros. Entón, dentro desta definición así xeral, hai multitud de movimentos en toda Europa que se sitúan aquí. Vou intentar agrupalos a nivel así didáctico para explicar os grandes grupos que hai, pero, bueno, xa digo, hai unha continuidade desde o que pode ser a dereita clásica, aquí o caso do PP é evidente, que ten moitos rasgos que históricamente, bueno, xa empezando pola súa orixe, digamos, pola súa fundación, que foi fundada por un ministro fascista, e xa moitos grupos que había no seu interior, eran claramente englobables aquí, pero desde aí ata os nazis destacados de, por exemplo, Aurora Dourada en Grecia, que seguramente xa un extremo, digamos, máis explícito de todo isto, pois hai moitos grados, pero con bastantes diferenzas entre sí. Por simplificar un pouco, aquí vou falar de algúns movimentos divididos un pouco en dous grupos, un que podría ser este, digamos, que podemos ver, bueno, que representa a Marine Le Pen, por exemplo, en Francia, ou estes 5 que vemos aquí, que son, bueno, a segunda que aparece agora xa a purgaron, agora está outro, pero, bueno, estes son os dirixentes das organizacións de extrema dereita así principais no seu momento en Holanda, Alemania, Austria, son os máis potentes de Europa, e Francia e Italia, o último é Salvini. Estes son, digamos, os principais exponentes ata agora en Europa do que é a extrema dereita máis institucional, digamos, que máis foi capaz de medrar e de ter un peso importante nos procesos electorais, en algún caso incluso chegando a gañar eleccións, en algún caso como de Austria agora formando parte do
goberno de coalición co partido, digamos, de dereita, do que sería o equivalente ao PP de aquí, con Salvini tamén sabedes co-gobernando en Italia, va primeiro nas enquistas, son, digamos, os que teñen esa postura, digamos, e que dentro de todo este campo da extrema dereita ou do fascismo, digamos, en que moitos casos teñen orixes claramente vinculados a grupos incluso neonazis e claramente fascistas, intentan guardar certas formas e desvincularse polo menos da estética máis tradicional da extrema dereita e máis clásica. Ese sería un dos grupos, e logo outro que, como decía, o caso onde máis éxito acadaron foi en Grecia, pero hai equivalentes en casi todos os estados de Europa, e o que sería puramente o que serían movimentos puramente neonazis, xa máis con vocación de movimento social, eso tipo Aurora Dourada, o que pode ser aquí o Bar Social, que empezou en Madrid, están extendendo polo resto do Estado, de prácticas casi paramilitar, moi vinculado co tema, por exemplo, das hinchadas do FU en algúns casos, con vínculos tamén en moitos casos con crime organizado directamente, incluso en algúns casos con mafias, e con un traballo máis social, digamos, institucional, incluso o tema este que fan de asistencialismo, digamos, discriminatorio, de reparto de comidas ou para gregos, ou aquí, ou, bueno, en Madrid, por exemplo, para españóis, e tal. Bueno, en Italia tamén está medrando moito, despois o vemos con calma, e xa digo, en Grecia, iso por isto son un vídeo de 30 segundos ou algo así, pero non xa coñeceredes, pero para que vos fagades unha idea. Ότι μας είπανε Ναζί, 1, 2, 10. Αυτό το χέρια μπορεί καμιά φορά να χαιρετάνε έτσι, αλλά είναι καθαρά χέρια, δεν είναι βρώμικα, δεν έχουν κλέψει. Να κάνει Χρυσή Αυγή. Is it okay to break this? A table? Why? The table will help himself and say I'm in pain. It's not such a huge crime. Ότι μας είπανε Ναζί. Bueno, nada, eso. Quero decir, isto é para ilustrar, isto é un documental sobre un corte pequeno sobre as mulleres de Aurora Dourada. Quero decir, isto está claro que está noutro nivel, digamos, cos movimentos así máis institucionais. Isto é, xa vedes, que algún daqui acusas de nazi, bueno, intentará evitar o tema ou negalo, pero aquí din que, bueno, nos chaman nazis, pois, bueno, que seremos nazis e tal. O tema é que estes son a terceira forza política máis votada en Grecia agora mesmo, nas enquisas dinlles que van subir ainda non moito, pero un pouco, quero decir, é que algo con esta práctica, este discurso, pode ter xa ese peso, pois sí que xa sí que un factor xa bastante preocupante. E xa digo, vou facer así tamén porque a continuidade me alarguei un pouco demais, entón organizei así tamén para que xa un pouco máis corto, pero digo, tampouco entendades que estes dous grupos que fago son moi diferentes, porque é certo que moitos actores oscilan de un caso a outro. Por exemplo, fai pouco un tipo que saliu nunha tertulia falando en nome de Vox, fai un ano estaba dando charlas en nome do Hogar Social, quero decir, bueno, ainda que logo formalmente non se critican e tal, pero bueno, que hai vasos comunicantes moi claros, ou tamén teñan as súas diferenzas, lentas de poder, etc. Pero bueno, xa digo, os outros movimentos que se presentan moitas veces como máis moderados ou institucionais ou formais ou de orde, sí que teñen orixe en grupos deste tipo, xa incluso paramilitar, entón, pero as diferencias son máis de forma que de outro tipo, pero por simplificar podemos verlo, analizarlo así. Entón, por ver un pouco así por países que tipo de... Podemos comenzar co tema de Grecia, que foi, bueno, o que estamos vendo agora, que xa vedes, movimentos con moitísimos militantes, estética puramente xa paramilitar, e, bueno, no vídeo que vi estaban ali destruindo uns postos de venda nun mercado de inmigrantes e tal, que agora se estiveron organizando para palear refugiados cando foi a crise esta nas illas gregas, incluso queimando campamentos de refugiados, quero decir, un formato así de violencia, de confrontación moi explícita, que medraron tamén en base tamén a traballo
social nos barrios moitas veces, que máis en situacións cando a crise golpeou moitísimo en Grecia, as políticas da troika ainda moito máis, con posición da débeda, todo iso, e eles foron capaces de intentar paliar cos repartos de comida só para gregos, un discurso tamén, digamos, moi demagóxico de confrontación así coas élites, e a raíz disso conseguiron un peso bastante importante e un nivel xa de violencia nas rúas que tivo o seu pico no momento en que bueno, coñecedes o caso cando mataron a Pablo Fisas, que é un rapero antifascista que non se fai 5 anos de facer que o asasinaron. Despois, bueno, con a investigación soube que foi unha decisión, non era un descontrolado, senón que foi unha decisión consciente da propia organización, e a raíz disso están nun proceso. De feito, nesta imaxe, cando deteñen o proxecto Asfalto outra vez, cando deteñen o líder de Aurora Dourada, que está procesado por súa organización criminal. Xa digo, a pesar disso, sigue sendo unha das principais forzas políticas en intención de voto. Nos europeas seguramente ainda suba, bueno, pode estar oscilando alrededor do 10% dos votos. Xa digo, este é o caso deste tipo de máis éxito, pero hai, xa digo, equivalentes en casi todas as partes. No caso do Estado español, que tamén está medrando lentamente, pero consolidándose, está o caso do Hogar Social de Madrid, que agora xa existe en Granada, en bastantes máis sitios do Estado, ou con este nome ou con outros similares, como en Murcia, en Asturias tamén hai alguna cousa parecida, en Valladolid, hai Salamanca, hai bastante, está tamén con diferentes líneas que tenéis entre eles, pero bueno, tamén que están intentando reproducir exactamente este modelo de asistencia social con moi pouco éxito, é certo, e tamén con moita resposta nas rúas, o que tamén está frenando bastante o seu ascenso, pero tamén este reparto de comidas, tamén de acoller moitas veces unha escenificación, porque soubos a veces incluso mentiras, xente que está dormindo ali, pero non é certo, e tal, bueno, de acoller tamén supuestamente indigentes, obviamente só españoles, españoles blancos e demais, punto de vista, tamén con moitas vinculacións, digamos, ao tema este dos ultrafascistas, bueno, neste caso tanto do Real Madrid como do Atlético, que tamén está a súa líder, a Melisa bueno, que tamén con bastante colaboración policial en casos, por exemplo, porque estes están agora, por exemplo, en Madrid ocupando edificios baleiros, deixan estar bastante tempo, as aloxas son sempre pactadas, bueno, logo volven a ocupar, xa deben ir pola sexta ou así sétima ocupación, digamos, pactada, e bueno, con bastante impunidade. Unhas accións máis épicas que fixeron foi prendron a pancartas españoles igual como no Concello de Madrid, bueno, este tipo de unha campaña contra Starbucks por contratar refugiados, este tipo de discursos, vinculando tamén o tema este dos refugiados co terrorismo. Teñen tamén feito algunha acción na mezquita da M30, que é a mezquita que hai en Madrid, e tal, viñeron en Galiza, non está, o único cousión que fixeron foi cando a vaga esta de incendios, que fixeron unha especie de reparto, intentaron ir ás neves a repartir comida ou algo así, ou non sei moi ben exactamente que tal, como si, bueno, tamén demostraron que non entenderon moi ben nada do que estaba pasando, pero bueno, no Concello tivo unha resposta frente a iso, estivo ben, pero bueno, aquí é algo que ainda non, por menos de forma organizada, ainda non existe, pero bueno, digamos que o intento máis serio dentro do universo este, digamos así, neonazi do Estado español que houve ata agora de consolidar unha estrutura. Nesta mesma liña, Francia tamén ten certa forza, máis alá do, digamos, institucional, do Frente Nacional e demais, grupos como esta Xeración Identitaria tamén están medrando bastante, tamén moi vinculado ao tema do combate aos refugiados. De feito, unha das súas accións foi montar unha barreira nos Alpes, que é unha zona onde había moito cruce de refugiados. Aquí están tamén dando bloquear a nivel simbólico o tema a marca esta de Defend Europe, que é unha especie de coalición tamén de grupos de extrema dereita deste perfil en Europa, que fixeron non só isto, senón que non sei se vistes por aí tamén fletaron un barco intentando impedir a acción do
organizacións que fan rescate de migrantes que naufragan no Mediterráneo. Ao final tamén esta operación saúlles fatal ao final, para estar en o barco, aparte tiñan tamén contratados inmigrantes de forma ilegal, foi así bastante delirante a operación esta, pero bueno, en fin. Pero en todo caso, quero decir que estamos xa nun nivel de sofisticación que lles permite ter os recursos para contratar un barco, mandar ao Mediterráneo e demais. Un dos principais impulsores son esta organización de Francia e este movimento que ali, bueno, outros países tamén, pero bueno, se autodenominan así identitarios. Italia, outro dos casos tamén que está tendo bastante ascenso e están tamén dando salto agora, que por certo lo que anunciou, que non comentei antes, agora social tamén que iban a facer, que seguramente nas europeas intenten presentarse. Este exemplo de Casa Pound é tamén un edificio, creo que inicialmente era ocupado, non sei agora mesmo, en Roma, un edificio inteiro con moitas plantas, tamén con actividades, tamén asistencia social só para italianos e demais, e que tamén está empezando a darse un salto institucional, ten concelleiros en algún concello e demais, tamén con estética bastante tamén próxima para el militar, aquí tamén con a bandeira de Aurora Dourada e demais, pero bueno, un discurso tamén claramente asimilable a este que podemos estar falando. Aquí unhas movilizacións que fixeron foi contra a Ius Soli, que bueno, é o criterio en base a cando alguén nace nun país ten dereito a nacionalidade dese país. Entón, eles poñen o exemplo dos supostos autores de algún dos atentados en Francia, Bélxica e demais, que naceron en Europa, para poñen entre aspas belga, inglés, francés, para decir, para este argumento, digamos, ten despois motor a súa argumentación, para decir que algún fillo de inmigrantes, por feito de nacer aquí, que non ten que ter dereitos de ciudadanía, ademais, porque, bueno, isto é tamén un bon exemplo do discurso que manexan, pero tamén está tendo bastante medre. Tamén no caso de Italia, moi vinculado, con moita forza no campo dos tifosi, como lle chaman ali, tamén as torcidas de fútbol e demais, onde os fascismos ten unha forza ali bastante importante. Bueno, por axilizar, pois nada, en máis casos, o caso de Alemania, pero bueno, tamén un momento bueno, sabes que son pelados así máis clásicos, pero o NPD é o partido así, digamos, ainda legal así dos nazis alemáns, que usan, está prohibida a simbología nazi explícita, entón usan así cousas máis ou menos similares e que xa tivo varios procesos judiciais. Un partido que está, por tanto, infiltradísimo pola policía. De feito, como anécdota, un dos procesos que houve contra eles, non lembro agora os detalles, pero non foi a término, porque se descubriu que varios dos dirixentes que estaban acusando eran policías infiltrados, entón, claro, non podían acusar a organización por decisións que estaban tomando xente que realmente non eran militantes, sino policías e tal, porque ten un nivel de infiltración da policía ali importante. Bueno, logo casos tamén do Reino Unido, está a Liga de Defensa English Defence League, tamén moi vinculado ao tema da islamofobia e o British National Party, outro partido tamén que chegou a ter representación incluso no Parlamento Europeo fai uns anos, aquí nunha protesta contra a pena de morte, pero que tamén digamos que é parte deste movimento, digamos así, máis explícito, digamos, da extrema dereita europea, da que logo falaremos tamén nas outras facetas. Bueno, por comentar así só dos exemplos máis, este o cartaz do acto era unha muller sueca de orixe colombiano enfrentando unha movilización desta xente, que é o Movimento de Resistencia Nórdico, que é unha organización que actúa sobre todo en Suecia, pero tamén no resto de países escandinavos, que bueno, aquí tamén vedes así un pouco o dólar, contra o comunismo, o feminismo, a Unión Europea e demais, con estética así, que parecen todos oficinistas, pero bueno, justamente son nazis. E logo, o caso tamén máis
seguramente máis preocupante en pouco tempo adquiriron moita capacidade de influencia e de maniobra e incluso poder e visibilidade nos últimos anos a nivel europeo foi o de Ucrania. Tamén o que demostra tamén a hipocresía da Unión Europea que tiene que formalmente condena este tipo de accións e demais movimentos. Incluso fai pouco aprobouse no Parlamento Europeo por iniciativa tamén dunha eurodeputada galega, Ana Miranda, unha resolución de condena ao fascismo en Europa, pero claro, ao mesmo tempo que moitos votan a favor diso, que as institucións europeas din iso, na práctica, non por interese xeopolítico ou económico lles interesa, pois non teñen problema en alimentar. O caso de Ucrania, que se chamou no seu día o Euromaidan, que era un movimento, digamos, en defensa, digamos, da aproximación tanto a OTAN como a Unión Europea frente a postura, digamos, simplificando moito, de ter unha relación máis equilibrada tamén con Rusia e demais. Pois sabedes, houve un golpe de Estado e tal. Nese golpe de Estado os elementos así, digamos, de vanguarda protagonistas foron grupos de extrema dereita, fundamentalmente estes dos, Svoboda, que significa liberdade en ucraniano, e Pravý Sektor, que significa sector dereito, que son estas bandeiras vermellas e negras, e este que sale aquí, que é un personaxe que se chama Stepan Bandera, era un colaboracionista cos nazis nos anos 40 e que, digamos, unha figura que agora está sendo rehabilitada en Ucrania como un heroe nacional e que é unha figura así, digamos, que representa estes movimentos que a partir deso medraron tamén a representación institucional, que foron, digamos, o movimento de vanguarda das tropas de choque, digamos, desta operación de golpe de Estado que logo acabou, como sabedes, coa imposición dun goberno, digamos, afín a Occidente, a guerra contra Donbass, a persecución contra os militantes de esquerda, a legalización das forzas de esquerda. Aquí vedes outra vez o Stepan Bandera tamén vedes que a estética que manexan tanto uns como outros están puramente paramilitar. En a propia guerra do Donbass, no que facía referencia, moitos que están, grupos dos que están facendo parte son batallóns directamente de ideoloxía nazi, como este, que é o batallón Azov, a simbología esta rúnica claramente copiada dos nazis. Esta foto tamén fixo bastante famosa, a bandeira nazi e a da OTAN. Digamos que non só políticamente, senón a nivel militar estánse armando, porque son grupos que teñen vinculación co propio exército ucraniano, son como milicias independentes, pero que reciben formación e armamento do goberno e que se están financiando para supostamente combater o inimigo prorruso ou como os chaman eles, e, digamos, os sectores que non aceptaron o golpe de Estado. E como acción así máis evidente desta persecución está o masacre de Odessa, que creo que foi, pouco de comezo deste Euromaidan, que foi tamén aproveitando un partido de fútbol que houve en Odessa entre dous equipos cuxos hinchas eran tamén de extrema dereita, pois houve foron de cacería directamente contra unha movilización, digamos, contra o golpe de Estado, que acabou aquí no edificio dos sindicatos de Odessa, onde acabaron prendendo lume e asasinaron máis de 40 persoas, parte delas, algunhas por disparos, moitas afogadas polo fume ou incendiadas directamente, se entraron polas xanelas intentando fuxir e demais. Unha masacre tamén totalmente silenciada, digamos, polos medios occidentais, que non existiu casi ningún tipo de condena, que se quixo presentar por un enfrentamento así entre bandas, pouco menos, e demais. Xa digo, que está pasando, como ten di, nas fronteiras da Unión Europea. Son algunhas imaxes dese tablo que foi un feito así que ilustra bastante o poder e impunidade que recibiron este tipo de grupos naquel país. Isto por facer así unha panorámica desta parte, digamos, máis explícita do que é, digamos, o fascismo europeo, que xa digo, está medrando a diferentes ritmos e en diferentes formas, pero un pouco en
todas partes e que en moitas casos tamén están intentando cubrir o que moitas veces deixou a nivel de traballo social e de base, veciñal, en certos barrios, moitas veces tamén que deixou espacios que deixou Baleiro a esquerda do movimento obreiro, moitas veces que pensar de con máis calma. Por facer tamén un repaso así rápido de exemplos concretos do que pode ser o outro sector, digamos, ou esta extrema dereita, digamos, máis de orde, de vocación institucional, incluso con aspiración, en algún caso xa responsabilidade de goberno, pois podemos ver algún caso. O máis antigo, que tamén que demostra que non é un fenómeno que medrou nos últimos anos, pero non é novo, o máis antigo é o do Frente Nacional, que agora chamase Regrupamento Nacional, fixeron unha especie de cambio así de marca, sobre a dirixente Marine Le Pen, antes era o seu pai, tiveron aí certas diferencias, pero acabaron expulsando o pai. Unha das diferencias, por certo, era o tema este de Israel, porque o pai era un nazi, digamos, de toda a vida, de que había que casear os xudeus, e esta tiña unha postura así máis aberta do tema de Israel e demais, entón, bueno, son unhas diferencias, pero bueno, xa vedes, que os discursos son deste tipo, de non a Bruselas e a Franza, de combate á Unión Europea, por exemplo, cando fora o referéndum que houbera contra sobre o Tratado de Lisboa, por exemplo, xunto á esquerda, que xa campaña polo non, tamén a extrema dereita fixera campaña polo non, e de feito gañara, e bueno, realmente foron bastante máis eficientes en canalizar, digamos, sobre todo en contraste con a ambigüidade que tivo moitas veces a esquerda nese tema, digamos, o rexeitamento da Unión Europea, as políticas de imposición comunitarias e demais. Entón, ese sí que foi un dos temas centrais no ascenso, digamos, desta extrema dereita en Franza, que nas últimas eleccións europeas foi a primeira forza, nas últimas regionais tamén foi a primeira forza. Ali sí que se conserva, digamos, unha política de cordón sanitario que impide que de momento ninguén se atrevese a pactar con eles. Tamén o sistema electoral non favorece que chegasen a moitas cotas de poder, en tiñan representación no Parlamento, pero xa digo que o seu ascenso é bastante claro e sostido no tempo. Decía que ten bastantes anos, porque isto xa desde os anos 80 xa empezou a ter certa relevancia. É un movimento que naceu en parte vinculado non só, pero en parte a o que se chama ali os pieds noirs, os pés negros, que eran como se chamaban os colonos franceses que tiveron que desalojar Arxelia despois da independencia, entón que eran sectores, digamos, moi chauvinistas, moi nostálxicos do Imperio francés, que vivían, digamos, o trauma da descolonización de forma bastante intensa, que en moitos casos pois acabaron derivando cara a movimentos deste tipo de reivindicación, digamos, de nacionalismo de Estado e de odio aos inmigrantes e ao Islam, porque, xa digo, os elementos fundamentais onde a crítica á Unión Europea, a recuperación, digamos, de soberanía estatal, monetaria, etc., este tema da inmigración. E é certo que, inda que o de que os obreiros están votando á extrema dereita non é certo, polo menos aínda non é certo en xeral, e por xeral logo vemos como no caso de Vox e demais, é certo que no caso francés o Frente Nacional sí que foi quen de ocupar o espazo que en algún momento, por exemplo, en determinadas zonas, as zonas estas antigamente industriais, que chegaron a ser focos incluso do Partido Comunista e que agora están desindustrializadas, ou incluso zonas mineiras, zonas en crise e tal, sí que foron quen de facerse fortes nesas zonas. E uns poucos exemplos onde sí que despois xa tamén de bastantes anos sí que conseguiron ocupar espazos que antes eran propios da esquerda, e iso tamén un dos temas que habría que hai que ter en conta. Bueno, pois seguir así nomeando exemplos así deste perfil. Este é o caso de Holanda, chamase Partido pola Liberdade, que tamén non me acordo que significaba este cartel, pero bueno, é unha fronteira pechada, tamén moi vinculado ao tema, este partido tamén que chegou a ser casi máis votado en Holanda, tamén con discurso moi vinculado ao tema do peche de fronteiras e sobre todo combate ao Islam, que tamén é unha das súas casas. O Islam non é problema, non é radical Islam, non é Islam radical, non é islamismo, non
islamismo extremista e o islam pura simplemente. Entón, bueno, é certo que este discurso ali tivo bastante éxito. O islam non é unha religión, é unha ideoloxía dunha cultura retardada. Sabedes que é un discurso totalmente desacomplexado, quero dicir que non disimula nada. Este tamén, todos os partidos son cegos o problema do islam, digamos así, o seu lema. Este partido agora baixou un pouco, ten outra competencia, digamos, pola dereita, un partido similar que se chama Foro pola Democracia. Sempre se poñen nomes, como vedes, que tenen que camuflar bastante o que son, entón, pero bueno, un fenómeno bastante parecido. Logo está este caso que é un pouco diferente a todos os demais, porque é un movimento vinculado non a un estado, sino neste caso, independentismo flamenco. Bélxica na práctica funciona como un país confederal, que teña eleccións separadas, Flandes por un lado, Valonia por outro, na parte flamenca, que son de fala neerlandesa, sempre, bueno, xa fai anos que ten bastante forza no pseudo-independentismo, que, bueno, non é só isto, por sorte, pero sí que ten este partido que foi legalizado e agora cambiou de nome, chamase Blanc Blanc, que é Interese Flamenco, tamén con un discurso moi parecido que víamos antes de Holanda, moi crítico, bueno, moi de odio ao islam, e, bueno, aquí vai contar a construcción de mezquitas e demais. Pero xa digo, é un caso aquí tamén un pouco diferente no sentido de que non é de marco estatal, defende un pouco as mesmas políticas que o resto, pero no marco só, digamos, de Flandes, inda que digamos que a súa bandeira é independentista, pero digamos que o seu eixo non é, digamos, a reivindicación nacional, sino deste tipo, anti-inmigración e demais, tamén con moita proximidade con outro tipo de movimentos dos que falábamos. E logo, así, o máis recente, así, e tamén con máis éxito, seguramente sexa o de Italia, o de Salvini. Ali é certo que tamén tivo unha evolución bastante curiosa. Primeiro, está tamén bastante normalizado polo resto da dereita desde o minuto cero. Aquí ves a Salvini con Berlusconi, outra tamén dirixente de outra forza extrema da dereita máis pequena, porque debe ter o 4 ou 5% dos votos, que sempre existiu. Isto que ahora son Fratelli d'Italia, que, digamos, é a extrema dereita clásica, bueno, que estaba por unha parte, digamos, dunha extrema dereita verdadeira, ideolóxica, pouco máis ou menos que de incluso a nostalgia de Mussolini e demais, sempre tivo certo apoio, pero non chegou, digamos, a despuntar. Xa vedes que os relatos con Berlusconi eran moi cordiais. E logo o caso da Liga e de Salvini, que é bastante peculiar porque naceu tamén como un movimento pseudo-independentista, lo que era unha nación que reivindicaban unha nación inexistente, porque reivindicaban a independencia do norte de Italia, con un discurso, o que decíamos do discurso de odio, do enemigo interno e demais. Neste caso estaba construído, esta era a Liga Norte, agora chamase Liga Seca, antes era a Liga Norte, reivindicaban isto que era Padania. Entón o seu discurso era dirixido contra o sur de Italia, contra o que tradicionalmente chamou os Terroni, que eran, digamos, todos xentes de clase social baixo, de labregos e tal, que moitas veces emigraban ao norte para traballar nas zonas máis industrializadas. Entón a Liga Norte chegou a ter moito peso, incluso a gobernar varias das regións do norte, con un discurso construído contra o resto de Italia, tanto contra Roma como sobre todo contra o sur, de, bueno, acusar de preguiceiros a xente da zona de Sicilia, Nápoles e demais, de non querer traballar e teles anos que levantaban o país e tal. A prova de que ese independentismo ou pseudo-nacionalismo era ficticio, que en canto viron que non lles era útil o desvotaron, pero bueno, isto é o que tiñan antes, Sperta Padano, contra Roma Ladrona e tanto, me desei que justamente o norte con os ogros e os outros estaban. Este tipo de discursos que mantiñan ata fai ao mellor 5 anos, que se deron conta que con esta onda que estaba en toda Europa, con ese tipo de discurso, eran capaces de non só manter os seus fortíns no norte, sino construir un discurso a nivel estatal, engancharse neste carro anti-inmigración, bueno, o discurso, digamos así, da extrema dereita no resto do continente. Esta cooperación saíulles moi ben, cambiaron de líder, puxeron a este Salvini, quitaron toda a referencia ao tema do norte, independentismo e
de cuestionar a unidade estatal, pasaron a ter un discurso, digamos, similar aos outros momentos que estábamos falando, neste caso contra o euro, contra a inmigración e demais. Primeiro os italianos, isto é un partido que formalmente era independentista antes, cando lles conviña, pois, bueno, tamén é bastante chocante, pero, bueno, o resultado foi bastante, como decíamos antes, están co-gobernando, son a segunda forza do goberno, pero pola forma que temos de facer política e o tema comunicativo, o apoio dos medios, está tendo moita máis visibilidade este personaxe que o propio primeiro ministro, que é do Movimento 5 Estrelas, que é un movimento así tamén bastante peculiar, e xa digo, nas enquisas é a primeira forza xa con bastante diferencia a Liga, tamén con un discurso moi personalista e demais, máis Salvini, menos clandestinos, stop invasión e tal, bueno, este tipo de tal, pero xa digo, que está sendo moi eficiente. E logo, bueno, eu creo que xa antes de pasar o de aquí, outro caso moi peculiar é o de Alemania, onde este tipo de movimentos, según medraban e según querían consolidarse e ter máis apoio electoral, sobre todo, intentaron polo menos nas formas moderarse, e o caso da organización así de extrema dereita alemana agora con máis persecucional que é esta, Alternativa por Alemania, o proceso foi o contrario. Isto naceu tamén por volta de tivo repercusión por volta de 2014, nas europeas tiveron un resultado xa bastante bon, con un discurso basicamente contra o euro, como podedes ver aquí, basicamente nese caso que decíamos do inimigo, de buscar sempre un inimigo interno e un externo, no caso de Alemania era basicamente o resto de Europa, sobre todo Grecia, era no momento da crise da deuda grega, entón o discurso era que o euro era unha ruína para Alemania, porque na práctica estaban pagándolle a Grecia por vivir as súas posibilidades e demais. Bueno, un discurso bastante simplista, demagóxico, pero que foi bastante eficiente. Entón, eles abogaban pola recuperación do marco, de feito non me acordo da traducción, pero bueno, aquí ten algo de Grecia tamén. É un pouco construído en base a iso, combate ao euro, con un discurso tamén moi liberal, a nivel económico non se diferenciaba así moito da ortodoxia así imperante, pero bueno, ese cuestionamento así da arquitectura europea, a recuperación da soberanía da Alemania e tal. Despois, a raíz diso, tamén unha especie de golpe de estado interno no partido, se xa falaban de Brexit, tamén vinculado co Brexit, incluso antes. Bueno, despois houve un movimento tamén que igual tamén tivo certa repercusión, que foi isto de Pegida, que foi algo tamén que influiu moito, digamos, no cambio que deu este partido, que era estes patriotas europeos contra a islamización do país ou algo así. Tamén un movimento islamófobo que collou moita forza en algunhas zonas de Alemania, tamén como con movilizacións contra inmigrantes islámicos e demais. O logotipo tamén era un pouco delirante, porque era como tirando no lixo, bueno, por un lado esvástico para desvincular certos procesos de nazis, por outra bandeira do Estado Islámico, a bandeira Antifa e a bandeira do PKK, do partido kurdo. Entón, bueno, facían aí unha mestura a medida, pero tiveron tamén unha época a raíz tamén de certos así feitos delincuenciais así amplificados mediáticamente, que eles intentaron vincular co fenómeno da inmigración, sobre todo os refugiados, intentando atacar a política de acollimento de refugiados, vinculando co crime e demais. Entón sí que certo conseguiron mobilizar bastante xente en base a ese discurso, máis que nunca, e iso tamén serviu para que o propio partido do que falábamos, Alternativa por Alemania, que é a terceira forza política agora de Alemania, pois dese un xiro e asumise, sin abandonar o tema do euro, pero asumise, digamos, como tema central o asunto do combate ao Islam. Aquí tedes un exemplo dun cartel nunha das últimas eleccións, tamén bastante machista, ademais, que burkas, nós preferimos os bikinis. Bueno, cousas deste tipo, para que vos fagades unha idea do tipo de mensaxes que manexan, pero xa digo, terceira forza. Entón, aquí xa cambiaron de líder, de feito, os eurodeputados xa quedaron en 2014, a maioría xa marcharon do partido, porque non
non estaban de acordo con este xiro ainda máis á dereita, e logo recentemente ainda volveron a outra purga interna e ainda xiraron máis á dereita, porque o anterior líder dimitiu porque había tamén membros do partido que estaban facendo discursos incluso de blanqueamento da época nazi e cuestións así que digamos que na cultura política alemana non están moi ben vistas, pelo menos ata agora, pero xa digo, son fronteiras que incluso xa este partido xa nin sequera respetou, que xa empezaron a sair. Entón a líder esta que salía antes na foto Estados 5 xa non é a dirixente tal, porque precisamente era, digamos, da época deste cartaz, pero cando o partido non se viu que se escoraba ainda máis hacia a extrema dereita, pois acabou sendo sustituído. Entón, é un caso así peculiar, pero tamén está tendo bastante máis éxito. E logo o do Reino Unido, me estou alongando, así que vou tamén simplificar, que, bueno, como sabedes, está tamén moi vinculado ao tema do Brexit, que foi tamén en boa parte por abandono, digamos, da esquerda, do que era a crítica á Unión Europea, foi abandeirado casi exclusivamente pola dereita, particularmente pola extrema dereita. Ese debate coincidiu moito co ascenso do que era este partido, o UKIP, o Partido por a Independencia do Reino Unido, que este era o seu líder, pero tamén marchou un outro partido diferente, pero bueno, xa un partido do Brexit, precisamente. E nada, bueno, basicamente foron quen de enganchar nese discurso, tamén moi vinculado ao tema da inmigración, ao tema de peche de fronteiras, sobre todo criticaban a Unión Europea pola política de aduanas, bueno, de portas abertas e demais, de libre circulación na Unión Europea. Ali, por exemplo, está moi os ataques, digamos, están moi dirixidos contra os polacos, a xente, digamos, do leste de Europa que vai ali, hai moito traballando ali, incluso os países bálticos e demais, entón foron capaces de dirixir o discurso contra eles, e tamén arrastra moita xente a ese tipo de mensaxes. Obviamente non toda a xente que votou polo Brexit o fixo por iso, pero sí que foron eles quen de levar ese protagonismo. Unha vez que gañou o Brexit, este partido desinflouse bastante, pasou de ter un crecimento rapidísimo a baixar, pero bueno, é un discurso que está aí bastante latente. Nada, vou pasar así de largo, só porque vexades un exemplo así de Portugal, que tamén por proximidade cultural e lingüística o que fixeron foi intentar engancharse no carro de Bolsonaro, este o PNR, que un partido, xa digo, este é bastante residual, poño casi como anécdota. E tamén o caso de Portugal é interesante analizalo, porque, bueno, igual me equivoco, igual tamén dentro de uns anos hai un momento deste tipo con forza en Portugal, pero, bueno, digamos que tamén pola propia cultura política daquel país, polo feito de que o fascismo ali non fose, digamos, non fose transaccionado como aquí, ou transicionado como aquí, sino que houbera unha ruptura democrática realmente, que si que houbera unha revolución a cabo do fascismo, non o que pasou, por exemplo, aquí, pois, bueno, digamos que a cultura antifascista está bastante asentada e polo menos ata agora este tipo de movimentos non foron quen de alcanzar notoriedade, pero, bueno, aquí vedes un pouco como intentan engancharse eso a este discurso, bueno, marxismo cultural e ideoloxía de xénero, que unha das consignas así como máis sospeitaredes moi tamén de Vox, o tema de ideoloxía de xénero e demais, bueno, pero xa digo, isto poño casi máis como exemplo de que se reproduce en todas partes, pero non tanto de perigorar, polo menos até agora. Entón, por pasar así un pouco xa ao Estado español, e a partir de aí, se queredes, bueno, vou dar só unha foto máis, se a encontro, creo que non. Sí, bueno, Polonia, sempre con o partido que goberna, que está bastante aliñado con este tipo de posicións, pero hai tamén varias forzas máis, tanto institucionais como de rúa. Seguramente, bueno, esta movilización que se fai no aniversario do que le chaman a independencia de Polonia é seguramente a movilización extrema dereita máis grande que se fai en Europa, pero con centos de miles de persoas, de feito participa xente de todo o continente, daqui sempre van delegacións antes iban de Falange e demais, agora que estivo Vox ali reunidos con partidos que goberna en Polonia e demais, e tamén é un dos epicentros, digamos, de medre deste tipo de
discursos, aparte xa digo, foi unha organización de extrema dereita onde se reúnen todos os nazis casi do continente e conta con apoio institucional de todo tipo, non participa o propio goberno e demais, e bueno, tamén con un discurso moi anticomunista e moi de odio tamén a Rusia, digamos, a propia historia do país, digamos, é un elemento así cohesionador, digamos, da extrema dereita polaca. E bueno, o que decía do caso do Estado español, que tamén é bastante peculiar, porque ata fai pouco moita xente falaba da excepción do Estado español, como se, bueno, dicindo que casi era, xunto con Portugal, casi o único Estado onde non conseguir emerxer un movimento deste tipo, pelo menos explícitamente de extrema dereita, pero é certo que agora xa parece que sí que emerxe e a excepcionalidade española neste caso é o rápido que se normalizou. Primeiro, o bombo que lle deron en pouquísimo tempo e sobre todo que no minuto cero o resto da dereita estaba perfectamente disposta, sin que pueda contradicción, a pactar con ele, darlle espazos de todo tipo, incluso de xestión, que é algo que ou non pasou no resto de Europa, ou si pasou despois de moitos debates, de renuncia, bueno, de suposta moderación dese tipo de tal, ou incluso de conflitos e demais, pero un proceso tan rápido como de aquí, que desde o minuto cero esas forzas fosen legitimadas da forma en que se fixo, pois é bastante extraño. Entón, aquí a situación da que partíamos era de que o fascismo estaba perfectamente presente, quero dicir, en todos os espazos, tanto políticos como de todo tipo, quero dicir, a existencia do Valle de los Caídos, aínda, bueno, quitaran a Franco, pero seguirá habendo ali un monumento descomunal de honra ao fascismo, pois é evidente, incluso é impensable en moitos outros sitios de Europa, non sei, o Pazo de Meirás, por exemplo, aquí máis cerca, que iso siga estando como está, non sei, está plenamente normalizado. Iso sempre estivo latente, bueno, moitas desas posicións, pois abertamente, pois matiñas con máis ou menos complexos, pero moita xente do PP, e logo incluso de Ciudadanos e demais, quero dicir, o tema de que houber alcaldes de retratos de Franco no despacho é algo que aquí nunca nos sorprendeu, quero dicir, que estaba perfectamente integrado e tal. Outra cousa é que non a outros niveis pois non asumisen ese tipo de tal. O que o fascismo así máis clásico explícito nunca chegou a despuntar, tamén foron bastante torpes sempre, tipo as diferentes falanges que houve, Democracia Nacional, España 2000, que chegou a ter algún concelleiro en algún sitio, en Alcalá de Henares, en algún sitio de Valencia e demais, pero pouca cousa durante todos estes anos. Pero é certo que xa fai, non sei, 5 anos ou incluso, non, un pouco, algo máis, xa se empezou a ver ese tipo de discursos en algunhas partes funcionaban. O primeiro experimento foi, que agora xa se olvidou un pouco, pero foi en Cataluña, creo que nas eleccións municipais de 2011, este partido, Plataforma per Cataluña, estivo 60 e pico concelleiros en Cataluña, chegou a segunda forza, o dirixente era este Anglada, por iso, Anglada tamén vos sona, logo tamén, bueno, o partido acabou tamén hostias entre eles e demais, pero chegaron a ter certa forza ali, tamén con un discurso, sobre todo en zonas así con bastante migración do norte de África e demais, con un tamén moi islamófobo e demais. Así que houve ali certo que o movimento antifascista sí que actuou de forma bastante rápida, inteligente, hábil, sí que conseguían deslegitimar bastante este tipo de movimentos no día a día, e nas seguintes eleccións pois xa baixou bastante, pero viuse que sí que había xa certo parte de cultivo para isto en certas zonas. E sin irnos xa aquí, as eleccións municipais anteriores, no 2015, os alcaldes do PP, que tiveron, o PP tiveron unha baixada bastante importante, pero os que mellor resultados tiveron foron os que perderon a alcaldía, por sorte, por pacto dos demais, pero os mellor resultados tiveron foi o alcalde de Gasteiz, de Vitoria no seu día, Maroto, e Albiol de Badalona, e os dous fixeron campaña con un discurso claramente anti-inmigrantes, acusando os inmigrantes de vivir as axudas sociais, no caso de Albiol particularmente moi islamófobo tamén, contra os rumanos tamén, que hai bastantes ali en tal, a campaña esta de limpiando Badalona, non sei se recordades de Albiol, bueno, o tema de incluso o Maroto este
ali que montou unha asociación que se chama Ayudas Más Justas, pedindo que os migrantes non poden recibir axudas sociais, pues, bueno, alimentando o discurso este de tal. Nos dous sitios tamén bastante resposta social, pero certo que a nivel electoral ou subiron ou se mantiveron. Eso tamén foi unha sinal de alarma importante que ese tipo de discursos tiñan certo alcance. Albiol vai ser candidato agora en Badalona, as expectativas que ten non son malas, veremos o que pasa. Entón, eso xa se iba vendo. E logo, para entender un pouco tamén a xénese de todo iso, hai que ver un proceso tamén lento que se foi cultivando desde, xa digo, aparte de que en ningún momento deixou de haber un fascismo claramente instalado en moitos resortes de poder, pero foi normalizando determinado tipo de discursos. Eu creo que sobre todo a raíz do goberno de Zapatero, máis ou menos, cando empezou a haber digamos que a dereita empezou por determinados complexos e empezou xa a facer determinado tipo de discursos que entre a súa base tiñan bastante éxito, onde foi as manifestacións contra o matrimonio igualitario, contra o aborto no seu día, cando foi a negociación con ETA en 2005-2007, todas estas manis de Colón, como esta de agora, pero que xa se facen fai 10 anos e con o mesmo perfil, máis ou menos, que non por casualidade eran xusto no epicentro do barrio máis pijo de Madrid, ese tipo de manifestacións como Rouco Valela, familia, hombre e mujer, e todo isto, que movían moita xente, non se olvida isto, españoles por la vida, derecho a vivir, quer decir, isto de todas as elecciones, aí foi xerando un caldo de cultivo que durante bastante tempo foi quen de manter o PP, digamos, no seu, pero que estaba bastante, lo que parece complicado de asumir, incluso a dereita do que era o discurso tradicional do PP, xa vedes, incluso o xiro con nivel comunicativo, por decir, a instalación de determinados medios de comunicación, primeiro, o xiro que deron, porque a veces el mundo está me fondo de dereita, pero non tan de extrema dereita como pasaron a ser na última década, digamos. Eu incluso vos invito a sentarse en hemeroteca, había determinadas formas, incluso nos titulares, quero decir, que guardaban antes este tipo de medios e que logo ese salto deu a normalización de Jiménez Los Santos na COPE, a aparición de Intereconomía, todo iso, que foi algo que nos fomos vendo así pouco a pouco a contagotas, e esa normalización de discursos claramente fascistas leva unha década dándose e estaban esperando perfectamente que houbera quen o canalizase. Despois, bueno, que tamén decimos que o de Vox foi agora en Andalucía, pero estive outro día mirando por curiosidade os resultados de 2014, que son as primeiras eleccións que se presentaron nas europeas, e é certo que non tiñan o peso de agora, pero houve dous barrios de Madrid, o barrio precisamente de manifestacións, o barrio de Salamanca e o barrio de Chamartín, onde tiveron o 8% dos votos, que non é unha tontería, foi un terceira forza xa en 2014, non nos conocía ninguén, pero digamos que nos ambientes que para nós nos resultan totalmente alleos, como esos barrios pijos de Madrid e a clase media alta da capital, eso xa estaba en claro ascenso. Por si preguntas a calquera persona aquí en 2014 que é Vox, seguramente moitos nin souberan o que era e eles estaban recibindo miles de votos. E despois, pois máis recentemente, houve unha confluencia de factores, pero onde eu penso que foi fundamental o conflito catalán. Unha exacerbación brutal do españolismo, unha normalización de discursos e de mensaxes e de ideas que son claramente fascistas, porque a idea de que apalear a xente por ir votar está ben, que é algo que asume moitísima porcentaxe da sociedade agora mesmo, é unha idea fundamentalmente fascista, con moitas voltas que lle demos, ou a idea de que encarcelar a alguén por organizar unha manifestación está ben e que está en prisión preventiva ano e pico e poder 25 tal, pois tamén é unha idea claramente fascista sen ningún tipo de ambigüedade, e isto está claramente normalizado e atreveríame a decir que me temo que é incluso mayoritario. Entón, que digamos que nese caldo de cultivo, no caldo de cultivo de la por ellos, de ese tipo de manifestacións, onde aquí, isto foi en 2017, sí, desde Albiol con a bandeira de bufanda, hasta os de Vox están por aí, todos os PSOE tamén, aquí estaban todos na man,
Entón, claro, despois, algúns parece sorprenderse de que isto que mellor encarna o espírito desta manifestación non é o PSOE, nin é Ciudadanos, nin sequera o PP, que mellor, quero dicir, a xente sempre, entre o original e a copia, sempre escolle o original. Entón, iso foi fundamental. O que decíamos antes do inimigo interno, de buscar alguén a que botarlle a culpa dos problemas, aquí funcionou perfectamente co tema dos cataláns e do independentismo. En ese momento foi co tema dos vascos, e tamén é certo que moitos colegios están facendo algo os cataláns e fixeron antes cos vascos, pero o salto cualitativo é que ali polo menos tiñan a excusa da violencia, podían justificar de que, bueno, esta xente non facemos todo isto por ser independentistas, sino por ser supostamente violentos. Pues xente que non tiña nada que ver con iso, pero bueno, eso xa é o de menos, e meternos niso. Pero agora xa superaron calquer tipo de limitación dese tipo e están facendo exactamente a mesma política, incluso moitas veces incrementadas, simplemente por acción puramente política e pacífica. Bueno, en ese terreno foi onde creceu. Vou poñer sobre o tema dos medios e demais, vou poñer un vídeo, son 2 minutos de RT, porque explica moito mellor do que eu sería capaz de facelo. Entón, despois seguimos. Dice un viejo proverbio chino que cuando el sabio señala a la luna, el necio mira al dedo. De forma parecida, mientras la extrema derecha iba desperezándose poco a poco en España, algunos medios y partidos tradicionales minimizaban el fenómeno porque estaban demasiado ocupados abordando amenazas y peligros sobredimensionados o directamente imaginarios. Mientras la ultraderecha local incorporaba a la vista de todos las exitosas estrategias de la ultraderecha internacional a su hoja de ruta, algunos preferían advertir del peligro de que España se convirtiera en la Venezuela de Europa de manos del populismo bolivariano. Mientras cada día en el Valle de los Caídos se congregaban más y más nostálgicos de la dictadura y el hecho se trataba como un fenómeno pintoresco de 4 gatos desubicados, el foco se centraba en la preocupación generada por la invasión de migrantes africanos. Mientras en la red surgían cientos de webs, cuentas y perfiles hechos por españoles para españoles que inundaban internet con noticias sensacionalistas o falsas que apoyaban la agenda del fascismo, periódicos y comisiones parlamentarias se empeñaban en encontrar la prueba de la injerencia rusa. Mientras la presencia en manifestaciones de auténticos nazis, de los de tatuajes con esvásticas y brazos en alto, eran ocultadas, no fuera a ser que sirviera de argumento a los independentistas catalanes, el énfasis se ponía en la dantesca amenaza que suponían los lazos amarillos en las calles. Cuando hay un lazo amarillo colgado en una institución pública, se insulta a la democracia española. Claro, y cuando salen nazis a desfilar por las calles, se estimula la concordia y la normalización democrática. Y así, no contentos con no mirar hacia la ultraderecha como un peligro real, minimizándolo como si se tratara de un fenómeno meramente casposo y folclórico, encima fueron a voltear la vista hacia los temas que más beneficiaban el discurso y la agenda del franquismo 2.0. Comunistas disfrazados, inmigrantes, amenaza extranjera, separatistas. Con unos adversarios centrándose en temas así, Hitler no hubiera necesitado contratar a Goebbels. Queda el consuelo de pensar que todo este enfoque fue algo involuntario, torpe, y no una decisión meditada, la de asegurarse que ante el riesgo de que la ola populista se expandiera por España, al menos lo hiciera la opción menos incómoda para quienes lo diseñaron. Dice un viejo proverbio. Bueno, isto resume bastante ben, sobre todo que a nivel mediático, cal foi o papel que se xogou con iso e como moitas veces sorprenden agora, pois claro, que decían no tema de alimentar os debates, pois iso, incluso medios así, digamos, que non son estrictamente de dereita aceptados, para non tratar determinados temas, pois é bastante clara. Aquí isto, non quero saquei do título, pero por exemplo, Ibiza desbordante, la llegada de máis de 50 argelinos en 5 pateras, 50 personas desbordan Ibiza, logo 7,9 millones de viajeros pasaron un 2017 por el aeropuerto de Ibiza, non sei. O feito de que ti afrontes a emigración dunha forma e o turismo da outra, por exemplo, que convirtas en ameaza pois cuestións que son precisamente as que interesan a extrema dereita, totalmente mediático, pois non se pode desligar de todo isto que está pasando. E simplemente por comentar, algunas temas que comentaban no vídeo, desde 2017 en Cataluña houve dúcias de agresións de extrema dereita, de todo tipo, todas siguen totalmente impunes, ninguna ten ningún tipo de repercusión mediática, ningún tipo, ni nada.
Despois calquer, non sei, unha pintada, digamos, do campo contrario, un lazo colgado, tal, efectivamente, así que é portada de moitos tal. O da impunidade da Extremadura non é algo novo tamén, viña ainda cando viña por aquí falando un compañero, non sei, o caso máis recente, Tomás de Gibi, por exemplo, xa ido do Deportivo que foi asesinado por ultrafanático de Madrid, que sigue totalmente impune, sobreseído, sabes incluso que había guardias civis, policías por aí metidos, ali quedou todo con testemunhos, con todo, bueno, o mesmo casos como eses, pois incluso de asesinatos con condenas de cadea irrisorias, hai moitos, digamos, nestes 40 anos de pseudo-democracia. Xa digo, todo iso foi creando un caldo, bueno, foi normalizando determinadas cousas que agora se están estourando, entón combinase o que decía antes do manexo da comunicación que fan de forma impecable, a amplificación que se lle está dando, xa digo, en algúns casos conscientemente, está claro, en outros casos é probable que tamén por responsabilidade non, simplemente porque os medios de comunicación ao final son empresas, as empresas se manexan pola pasta que gañan, canto máis audiencia, pois máis pasta van gañar, entón eles saben, canto máis discurso deste tipo tal, pois van crear máis morbo, máis tal, o mesmo motivo polo que La Sexta, supostamente, un medio formalmente de esquerdas, ou así, é evidente que non, pero se anuncian así, leva anos dándolle voz a xente de extrema dereita como Inda ou Alfonso Rojo, que son obviamente xente que tiña o discurso de Vox antes de que Vox existira, pois tampouco escapa iso, porque saben que ese tipo de debates polarizan e demais, e tal, seguramente, non o sei, os que dirixen esos programas, pois igual non se identifican con ese discurso, pero eles saben que lles sale rentable, que lles dá pasta, por tanto non van renunciar a iso. E bueno, basicamente, hai moito tamén deste, no caso, por exemplo, do Estado español, ten moito que ver tamén esta reacción co avance que houve do feminismo, que seguramente foi un dos poucos movimentos sociais que aquí conseguiu progresar, incluso victorias así de certo calado a nivel legislativo e tal, como reacción a iso, pois sempre hai sectores sociais que, bueno, cando cuestionamos os privilexios, pois reaccionan, entón, sí que hai unha reacción machista bastante evidente, un efecto rebote que tamén se aproveita en este tipo de movimentos. Entón, alternativas ante isto é máis difícil de todo, entón vou dicir así algunhas ideas soltas e despois deixamos tamén o debate e que faledes vos, que tamén é máis interesante. Por exemplo, mirando os resultados de... Agora, a solución obviamente non vai ser inmediata, quero dicir, vai ser algo entón un proceso tamén se cultivou moi lentamente e unha resposta tamén vai ser a largo prazo, seguramente. Pero, por exemplo, se miras os resultados electorais en Andalucía, os concellos onde menos, con moitísima diferencia, onde menos votos tivo Vox, onde foi residual, pero co 2-3% dos votos ou menos, e nos concellos onde teñen unha maior implantación o sindicato de obreros del campo, tradicionalmente, de maior militancia dos xornaleiros, que teñen unha maior de tecido social organizado, digamos, por exemplo. Entón, creo que o fundamental é que o retroceso brutal que houve nos últimos anos de organización social nos barrios de todo tipo, que se perdeu. Eu creo que aquí en Galicia seguramente se conseguiuse aguantar só a nivel sindical, que tamén obviamente con dificultades, pero que en todo, xa digo, despois falamos disso tamén, pero creo que en Galicia estamos un pouco mellor preparados que en outros sitios para enfrontar iso, pero bueno, creo que por retroceso que houve brutal, ao nivel de desconexión que ten a xente entre sí, de desmovilización, de desorganización, o feito de ter poucos referentes, digamos así, de proximidade, de organización de base, eu creo que un caldo de cultivo é fundamental para iso. Entón, o primeiro de todo iso é a organización de base, organización popular, porque xa digo, no boca a boca, no contacto directo coa xente, non podes montar este tipo de tal, e xa digo, no peor dos casos van ser eles que fagan iso, pero desde a súa, como víamos o caso de Grecia e demais, que encubran ese oco. Despois, que non
non renunciar a combatilos, sobre todo non renunciar nunca a normalizalos, non tratalos como un acto político normal, porque non o son, porque é certo, aquí sempre houve extrema dereita, pero isto é un salto cualitativo que nós non podemos decir, bueno, aquí sempre houve fachas, entón danos igual que veñan estes. Non, porque se este está, non está moito peor ainda, quero decir, non podemos tampouco banalizalo. É certo que temos que explicar a responsabilidade que teñen o resto, de decir que tampouco podemos... Unha das funcións que cumple Vox tamén é, digamos, xirar o centro do debate político máis a dereita. Entón, claro, os de dereita non parecen de centro, os socialdemócratas parecen ultra radicales, Pedro Sánchez agora é un bolchevique, bueno. Entón, claro, é certo que eso hai que desmontalo, pero sin tampouco, digamos, blanquear o perigo que representan e demais. Pero o que quería decir é evitar que nos marquen a xenda, porque a falar do que eles queren falar, porque hai veces que incluso eles sacan debates nos que saben que van perder, pero que os dan igual porque saben que lles dá visibilidade e que poden gañar un pouco por outro lado, o que sexa, e son moi hábiles con iso. Sacaron, por exemplo, a escenificación que fixeron co tema este das armas, se vedes desde o minuto cero de como foi impecable. O tipo Abascal, que leva sin dar entrevista non sei canto tempo, porque aparte é bastante mediocre, entón xa o teñen encerrado porque saben que se fan unha pregunta as poucas que lle fixeron, pois que a vai liar. Entón, claro, poñen un púlpito a gritar e vai dar a conquista e así van, pero pregunta e resposta non. Entón, veo unha entrevista que se supoñe pactada nun medio digital que se chama armas.es, que é sobre as armas. Entón, a raíz deso, como dixo, que el defendía, a xente pudera defenderse e tal, pois está todo día esquinte todo o mundo, a raíz dunha entrevista nunha web que non lles conocía, todo o mundo falando sobre o debate que puxo Vox sobre sobre as armas e tal, me ia criticando, é certo, pero bueno, tamén algún saliu, tal. Entón, ao cabo dun tempo, cando se calmou o tema, eles sondearon o ambiente, entón dixen, non, non defendemos a xente teña armas, defendemos que se te veñen roubar a casa podes defenderte e lle damos unha medalla. E antes sacaron a un señor que sei que lle entraron na casa, non sei, xa non vi moi ben o tema e tal. E eles son capaces de aproveitar tamén, digamos, bueno, eso, o que decía antes tamén desta estrategia do Facebook e demais, quero decir que eles son moi hábiles, sospeito que nos a veces non tanto. Despois, non deixarlles a eles, que eso pasou tamén boa parte de Europa, a bandeira, digamos, de crítica ao sistema, desenmascaralos, desenmascarar que son que eles son un proxecto perfectamente funcional a orde socioeconómica actual, que de feito non os están combatindo, ao contrario, que seguramente non sexa a opción prioritaria do poder, pero se lles son útiles van a utilizar. En Brasil, por exemplo, o poder non apoiaba a Bolsonaro, pero cando viron que Bolsonaro podía gañarlle a esquerda, estaban todos a tope con Bolsonaro e agora ningún oligarca brasileiro ten ningún problema con tal. Aquí é exactamente igual, entón desenmascaralos, é dicir, que eles non son antisistema, son perfectamente funcionales do sistema, pero non deixarlles bandeiras que a esquerda debería ser quen de defender, como exemplo a crítica á Unión Europea, un discurso claramente desacomplexado que moitas veces eles teñen e nós, bueno, falo nós así da esquerda así en xeral máis institucional, digamos, moitas veces pois non nos atrevemos a decir o que pensamos por medo á reacción e tal, entón non sei, eso ser políticamente correctos no buen sentido, non no que utilizan eles, pero eu creo que eso é importante. Xa digo, o tema da Unión Europea, por exemplo, no conjunto de Europa está sendo fundamental e que é unha institución que, aparte, bueno, no noso país estamos bastante claro polo que supuxo para os sectores productivos e demais, o que supuxo o euro, pero as imprevistas economías que está supoñendo a todo o control do control de gasto, o tema do déficit, o papel que xogou a troika en diferentes países da periferia, o tema do rescate bancario que tamén foi imposado a cuestión. Hai mil argumentos polos que tal, que en medio de Europa se lle este deixando, digamos, esa bandeira casi en exclusiva a extrema dereita é terrible. Eu creo que eso é fundamental. E despois, tamén nun caso como o noso, nunha nación sin Estado, eu creo que é fundamental ofrecer un proxecto de futuro, un proxecto de pertenencia tamén. O tema que o proxecto de pertenencia que ofrecen eles, que é a súa España milenaria da Reconquista e tal, hai que contrapoñelo co noso. Entón, ser capaz de construir un discurso nacional soberanista, inclusivo, claramente progresista, que consiste en dar poder a xente e non en quitarlo, non enfrontar a uns con outros,
que conte con toda a xente que quere vivir aquí en pé de igualdade e iso, pero digamos que a única bandeira de identidade que teña a xente para engancharse se xa que ofrecen este, pois é bastante perigoso. Eu creo que nos facer un proxecto nacional alternativo tamén, creo que é fundamental asentar os proxectos de esquerda no terreno concreto no que nos movemos, na cidade no que nos movemos e no país no que estamos, que non é mellor nin peor que ningún outro, pero é o noso, ter ese proxecto claramente inclusivo, diferenciado tamén do seu. Iso xa digo, son así algunhas ideas, por iso digo, fundamental é concienciar, mobilizar e organizar un traballo moi a longo prazo, pero hai que empezar a facer xa. Bloqueatos como este son fundamentais, falar coa xente, contraste de ideas e tal, porque canto máis debatamos, máis fácil temos gañar e máis teñen eles as de perder. Deixeime moitas cousas que tiña aquí, que vos parece increíble, porque vos entraste falando, pero bueno, despois no debate, se queredes, ampliamos, falamos tamén se queredes un pouco máis do tema concreto da Galiza, as posibilidades que ten iso e demais, o que queirades.